Moi bo día a todos e a todas. Saudamos aos membros da corporación, os que se atopan presencialmente neste salón de plenos e tamén os 4 compañeiros e compañeiras que están nos seus domicilios conectados por vía telemática. Moi bo día aos 4. Iniciamos a sesión extraordinaria e urxente deste pleno co asunto número 1, señor secretario. Aproveito tamén, por suposto, para saudar ao personal municipal que nos acompaña, señor secretario, señor interventor, así como os xornalistas acreditados e todos aqueles que nos siguen a través, esta vez únicamente, da sinal do streaming. Asunto número 1. Pronunciamento do Pleno sobre a urxencia da sesión. Tal e como se debate unha comisión informativa ao respecto, imos pronunciarnos e votar sobre a urxencia da sesión plenaria. Votos a favor da mesma? Moitas grazas. Votos en contra? Moitas grazas. Abstencións? Queda aprobado este asunto e se declara a urxencia da sesión. Asunto número 2. Convenio marco de colaboración entre a Xunta de Galicia e o Concello da Coruña polo que se establecen as bases para a execución das obras do novo hospital do Complexo Hospitalario Universitario da Coruña. Ben, neste asunto vaise proceder ao debate e posterior votación do dictame da Comisión de Voceiros celebrada o día 26 de xaneiro de 2021. Consta, así mesmo, presentado de tempo e forma un voto particular polo Grupo Municipal da Marea Atlántica. O debate do mesmo se dará dentro do debate xeral deste punto. Recordo aos voceiros e voceiras que serán dúas quendas, a primeira de 10 minutos, a segunda de 5 minutos, comezando unha quenda inicial o Goberno Municipal. Señor Laje Tuñas, cando queira. Bo día, señora alcaldesa, señoras e señores membros da corporación e a todos os coruñeses e coruñesas que estén seguindo esta sesión. Estamos hoxe diante dun momento moi relevante para a nosa cidade e diría que para o conxunto da área sanitaria da Coruña. Non se trata de decir que estemos nun momento histórico, porque xa a palabra histórica está moi manoseada, pero sí destacar a relevancia do asunto que hoxe se vai a tratar neste pleno extraordinario, que non é ni máis ni menos que a proposta de ratificación do convenio marco de colaboración entre o Concello da Coruña e a Xunta de Galicia para poñer as bases para a execución das obras do novo complexo hospitalario da Coruña, do novo CHUAC. Teño que decir, en primeiro lugar, algo que non por evidente e coñecido pola opinión pública e polos coruñeses e coruñesas debe deixar de mencionarse. Fai ben poucos días, concretamente fai 2 luns, a nosa alcaldesa chegaba a un acordo co presidente da Xunta desbloqueando un equipamento básico necesario para esta cidade e para o conxunto da área sanitaria. E isto ten relevancia e é importante, entre outras cousas, porque pon de manifesto unha forma de traballar e unha forma de entender a política. O Goberno que preside Inés Rei ten absolutamente claras cales son as prioridades políticas na sociedade na que vivimos. Xa as tiña claras antes, pero se cadra agora aínda máis a causa dos difíciles momentos que estamos a vivir. Non podemos estar alleos á realidade que nos tocou vivir. Cando entramos a formar parte desta corporación, alá por xuño do ano 2019, ningún de nós, ningún dos presentes, contemplaba a posibilidade dunha pandemia, de ver como seres queridos, coñecidos e persoas que nos caen moi próximas vían como ou estaban afectadas gravemente por unha enfermidade descoñecida ou ben incluso perdían
a vida. Creo que non se pode estar falando de inversións en sanidade sin ter presente o momento no que estamos. Estaríamos fora da realidade, viviríamos nunha burbulla se non fóramos conscientes do momento no que estamos. O acceso por parte de toda a cidadanía, sin excepcións, a unha sanidade pública e de calidade é hoxe, máis que nunca, unha prioridade absoluta. Diríamos que é irrenunciable. E este Goberno municipal sempre apoiará, sin dubidalo, calquera iniciativa que redunde nunha millora dos servicios públicos sanitarios. Custe o que custe, sexa ou non da súa competencia directa. Non podemos perder de vista cal é o valor superior e, desde logo, o que se fai aquí hoxe e o que fixo a alcaldesa desta cidade co presidente da Xunta foi poñer por riba de todos os intereses da cidadanía, os intereses das coruñesas e dos coruñeses, antes que calquera interese partidario. Este Goberno entende que a Coruña precisa dun hospital en condicións, dun hospital que preste servicio non só á cidade, senón tamén a toda a súa área sanitaria. Cabe recordar que o CHOAC foi o buque insignia da sanidade galega e o segue a ser en moitos dos servicios que presta. Serva como exemplo o seu carácter pioneiro e punteiro en España no eido dos trasplantes. A marca Coruña tamén significa a aposta por unha sanidade de calidade. Cando en 1985 un goberno socialista presidido por Felipe González e cun ministro que todos recordamos se chamaba Ernest Lluch, impulsou a Lei Xeral de Sanidade, daba un paso fundamental, diría que casi irreversible, para facer viable a universalidade do acceso á sanidade pública. É dicir, que todas as persoas, independentemente da súa condición, poideran acceder a un servicio público gratuito e de calidade de saúde. Para os socialistas, ese foi un dos logros máis importantes na historia recente da democracia en España. Diría que para a maior parte dos españoles e das españolas. Pero facer unha sanidade pública e de calidade non só se facía cunha lei, había que dotar a esa lei de recursos económicos, e se fixo. E houve un proceso de descentralización e hoxe as comunidades autónomas teñen as competencias nun Estado cun modelo federal, aínda que se chame Estado das Autonomías, onde máis do 33% do orzamento dunha comunidade autónoma se adica a sanidade. Por iso, cando falamos de dar pasos, o que estamos a falar é, ni máis ni menos, que coidar ese legado, e coidar ese legado significa máis servicios, millores servicios, e poñer por diante o interese público para que a sanidade sexa algo irrenunciable para todos e para todas. Os servicios, dende o punto de vista do goberno local, teñen que ir acompañados de infraestructuras, equipamentos axeitados. E hai tempo, todo hai que decilo, que nese campo o CHOAC quedou pequeno e obsoleto. Dito de outro xeito, o compromiso da Comunidade Autónoma de Galicia, da Xunta de Galicia, con esta cidade e coa área sanitaria, non se correspondía coas necesidades nin coas demandas. Polo tanto, a Coruña hai que recordar que vai a ser a última das cidades galegas en renovar as súas instalacións sanitarias, algo necesario dende fai moito tempo. Dito de outro xeito, os agravios e as débedas históricas existen. Xa non estamos discutindo da capitalidade de Galicia. Estamos a discutir da inversión en sanidade e hai que decir que os gobernos autonómicos priorizaron a outras áreas do país antes que a Coruña. Creo que é pouco discutible que a renovación destas instalacións sanitarias teñen deixado a Coruña para o final. Pero a historia construíse día a día
E a responsabilidade deste goberno e da nosa alcaldesa era, ni máis ni menos, que darlle un pulo, poñer por riba os intereses de todas e de todos, desbloquear unha situación e facer posible que as inversións que ata de agora non chegaran á cidade comecen a chegar nesta década que acaba de comenzar. O convenio que asinaremos coa Xunta de Galicia para darlle luz verde ás novas instalacións é unha boa mostra dese compromiso. Un compromiso que se traduce tamén no económico, con importantes achegas por parte deste Concello, asumindo unha vez máis, non quero deixar de recordalo, unha competencia impropia. Mais entendemos que non é o momento de enrocarse nun debate sobre as competencias. As circunstancias demandan de nós outra actitude e a situación actual, se cabe moito máis, exixe que sexamos quen de resolver os problemas, non de buscar excusas para adialos. Por iso, quero poñer en valor a capacidade de liderazgo que ten quen hoxe preside a corporación, que é Inés Rei. Non só queríamos un novo choac, exixíamos un novo choac. Non só tiñamos unha proposta fai máis dun ano e medio cando non formábamos parte desta corporación. No momento en que é posible chegar a un acordo e no momento en que é posible que se faga esa actuación que outros non vían tan clara e que, desde logo, tampouco vían onde tiña que ir ubicada, o que non iba a haber atrancos por parte do goberno municipal. Facendo posible e dando cumprimento á máxima que está presidindo a acción deste goberno, que é que non haxa ningún obstáculo cando se trata de inversións para a Coruña, cando se trata de mellorar as prestacións que reciban os coruñeses e as coruñesas. Coa máxima de que non é un problema a cor política de quen este na Xunta de Galicia ou no Estado, coa única máxima sabendo que o que se pon por riba de todo é o interese xeral das coruñesas e dos coruñeses. Este goberno ten claro que o coidado da saúde dos cidadáns é algo incuestionable. Por iso o Concello asume importantes investimentos, tanto no acceso como en servicios, para que o novo hospital sexa o antes posible unha realidade. Cedemos, ademais, unha parcela municipal de 8.026 metros cadrados aos Sergas e faise unha renuncia a un cobro de IBI e de tasas, ao mesmo tempo que se fai unha cuantificación de 26 millóns de euros máis polo seu carácter plurianual, quero recordar que van a poder ser asumidos, pero que terán que desenvolverse nos respectivos convenios específicos. Creo que hoxe, e cando o presidente da Xunta visite María Pita para firmar o convenio coa nosa alcaldesa, se podrá decir que comeza a conta atrás do novo Hospital da Coruña. Uns falarán de ampliación, outros de novo choac, pero todos sabemos de que estamos a falar. A firma dun convenio que suporá o compromiso da Xunta de Galicia de invertir 430 millóns de euros na cidade da Coruña. E o que supón en términos non só de inversión sanitaria, que é o fundamental, sino tamén de impacto económico e de mobilización de recursos na nosa cidade. Polo tanto, fomos exixentes á hora de pedir que a Coruña non quedara fora da renovación dos hospitais galegos e seremos exixentes, tan pronto se firme este convenio, para que a Xunta de Galicia cumpla o seu compromiso de invertir aquí 430 millóns de euros. A conta atrás, as manecillas do reloj comenzarán a funcionar e o que agardamos é que non haxa máis que disposición, vontade e, sobre todo, feitos. Porque este convenio pon sobre a mesa dous piares sobre os que a nosa alcaldesa levantou un goberno, que é o diálogo, o entendemento. Iso non quere decir que teñamos que pensar todos iguais, pero eu creo que a grandeza, precisamente, deste acordo e a relevancia deste acordo está precisamente en ir casi contracorriente. Estamos nun tempo que o entendemento e o diálogo parece
que non vende. O único que se escoita moitas veces é ruído. Eu quero hoxe reivindicar aquí que a política se pode facer sin meterlle o dedo no ollo a ninguén e, desde logo, buscando entendemento con aqueles que pensan diferente. As sociedades que máis teñen avanzado se teñen construído entre pensamentos diferentes, buscando os puntos de acordo e os puntos de entendemento. Non o que nos separa, sino o que nos une. O que nos une debería de ser ese mínimo denominador común que nos permitira avanzar. Por iso, creo que é relevante o gran traballo que fixo a nosa alcaldesa para facer posible este convenio. E, se cabe, quero engadir, para facer posible que o compromiso que a Xunta de Galicia non adquireu nos últimos 15 anos o teña adquirido agora froito dun acordo do que penso que todos e todas debemos de estar orgullosos. O Goberno, eu no seu nome, pídolle a todos os membros desta corporación que estean á altura, que vayan ao fondo deste debate, que non é outro que o feito de que a Coruña precisa un novo hospital. O precisa urxentemente un centro 100% público e convintemente dotado para ofrecer o mellor servicio sanitario. Estamos a vivir a peor crise sanitaria en máis dun século, unha epidemia con consecuencias demoledoras tanto no humano como no económico, e donde, por certo, tamén estamos a sufrir as consecuencias dos recortes económicos nos servizos públicos dos últimos 10 anos. Por que non decilo? Porque hai que decilo todo. Afrontamos moito peor do que poderíamos ter afrontado esta situación derivado de tasas de reposición cero, de non ter incorporado todo o personal que se precisaba, da falta de medios, aínda sendo conscientes de que é unha pandemia para a que ninguén estaba preparado. A todos nos gustaría que o novo choaque estivera feito xa, pero resulta que non é así, que aínda ten que comenzar. Hoxe daríamos un paso máis. O que temos que comprometer, como sempre, é búsqueda de diálogo, capacidade para chegar a acordos e, desde logo, ser conscientes de que estamos diante dun equipamento dos máis relevantes que pode haber na nosa cidade. Se ata a pandemia todos coincidíamos en que a sanidade era relevante, creo que ninguén podrá discutir a relevancia desta inversión. Eu quero felicitar hoxe aquí a nosa alcaldesa porque creo que unha inversión de 430 millóns de euros acordada ca Xunta de Galicia é unha inversión que, desde logo, marca un punto de inflexión no mandato municipal. Creo, sinceramente, que só o feito de acadar este acordo tería merecido 4 anos de goberno. Creo que tería sido unha contribución decisiva a mellorar a vida dos cidadáns. Todos sabemos que un hospital non se construe en 7 días e que levará tempo. O único que espero é que a Xunta de Galicia, hoxe cunha cor política e mañán espero que con outra, cumpla coa nosa cidade e máis pronto que tarde, antes de que remate esta década, poidamos ver un novo choac con millores instalacións, con máis equipamentos e con máis persoal. Que a Coruña non perda a relevancia que ten, que siga sendo punteira e, desde logo, que entre todos podamos contribuir a aquilo que eu creo que hoxe xa ninguén discute como o ben máis preciado, que é a saúde de todas e de todos. Por iso, pedimos a todos os grupos da corporación, máis alá das diferencias, máis alá das discrepancias, máis alá de un feito concreto ou dun renglón torcido, que poidan apoiar este acordo. Facíao na Comisión de Voceiros e o fago aquí. Que ninguén se someta
ao erro histórico de estar en contra dun equipamento desta natureza. Todo é discutible. Seguramente cada un dos membros desta corporación faría o convenio de formas moi diferentes. Pero non esquezamos que aí fora os cidadáns o que van a ver é se se está a favor ou non de que se faga un centro hospitalario que todos levamos demandando dende fai moito tempo. Creo que é unha oportunidade para que os grupos políticos estén á altura das circunstancias e non cometan un erro histórico. Eu agardo que haxa altura de miras e xenerosidade. Por parte do Goberno o que hai é responsabilidade poñendo por diante os intereses da Coruña. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Iniciamos a quenda dos distintos grupos e voceiros. Señora Faraldo, o seu turno. Bo día, señora alcaldesa. Bo día, concelleiros e concelleiras, persoal traballador do Concello e persoal de outros sectores. Bo día tamén á veciñanza que nos sigue por streaming. Unha pena que non poda haber polas restriccións actuais e por a situación actual público hoxe como habitualmente na grada pública. Bueno, todo o que rodea o Hospital da Coruña en cuanto ao seu crecemento, en cuanto a ampliación, en cuanto a expansión, foi sempre motivo de polémica. Un plan director que se iniciou no ano 1998 e que a día de hoxe segue sin rematar. Ábrase neste momento, abriuse a fase 0 sin siquiera ter tido rematada a fase segunda iniciada no 2009 e que se contaba que finalizase no 2013. Chámase fase 0 probablemente para tapar xa ese erro. E agora nos atopamos con un novo capítulo nesta consecuencia de feitos no hospital. O convenio marco de colaboración entre a Xunta de Galicia e o Concello da Coruña polo que se establecen as bases para a execución das obras do novo hospital. Chámanlle novo a seguir ampliando ao vello sobre o vello e sobre o máis vello. Pero voume centrar no que aquí vimos a tratar, no convenio. O convenio baséase nun documento que se redactou previamente, o estudo da mobilidade feito por Proife. Sinalar xa neste punto que non podemos estar de acordo con que se siga a pés xuntillas un estudo de mobilidade que é moi comprometido, afectando de maneira moi agresiva a veciñanza e que ten moitas eivas que poden ser, ao noso parecer, ao parecer dos nosos técnicos, mellorables. Entendemos que o estudo pode ser visto como unha referencia, mas non creemos que se poda asumir con sentido vinculante, con sentido finalista. Non nos parece axeitado en tanto compromete orzamentos, en canto afecta aos veciños. Todo canto rodea a este convenio que hoxe vimos a votar ten visos de improvisación, perigosísima en cuestións urbanísticas, nas que xa gobernos socialistas, permítaseme esta anotación, desta cidade deixaron precedentes dabondo. Traer un convenio tan relevante, insisto, onde se compromete un alto orzamento e onde hai importantes decisións que afectan a toda a cidade, pero moi directamente a veciñanza da zona, traelo deste xeito urxente, sin dar tempo á oposición e aos afectados e afectadas a analizalo, tal e como cabería de desexarse, tal e como cabe de exixir, para unha cuestión, ademais, de tanto calado como é este equipamento hospitalario, pois ten que ser sinalado, cuanto menos, como unha certa irresponsabilidade, con tintes susceptibles, permítaseme a expresión, de tildarse de chapuza, en cuanto este convenio vai a deixar blindado un compromiso tan severo e tan de largo percorrido. Falta diálogo, non só coa oposición, falta diálogo sobre todo coa veciñanza. O diálogo non só é falar, non só é escoitar, é ter en conta que se fale o que se escoita. Escoitar alternativas, escoitar propostas, limar as discrepanzas hasta chegar a un terreo común que existe, neste tema existe. Os afectados sinten que se lles enganou, que se lles dixo, ou sea, xa que se lles dixo, todo o contrario ao que figura no convenio. Estaban convencidas, e máis despois da última reunión xusto na semana pasada, de que o Concello escoitara
entendera e asumira as súas demandas. Para nada contrarias, isto déixese ben claro, para nada contrarias ao desenvolvemento dun novo hospital. Iso non está encima da mesa. Pero poñendo unha alternativa que non crea persuizos. A apertura cara a avenida da Lamadosa. Neste sentido, a cláusula segunda no apartado 4 do convenio di: os terreos necesarios para o novo hospital situaranse na zona suroeste da parcela que actualmente ocupa o CHOAC, segundo se identifica no estudo previo de mobilidade na contorna do Complexo Hospitalario Universitario da Coruña. O convenio marca a zona suroeste como zona de crecemento, precisamente onde se sitúan as vivendas, habendo como hai outras alternativas menos agresivas, menos dramáticas e máis proveitosas cara a futuras conexións, a futuras dotacións, a amplitude dos espazos, a aproveitamento das vistas, a posibilidades de luminosidade. Sin ir máis lonxe, son as que marca o propio Pexón Vicente, que planea o posible crecemento do hospital cara á zona norte, cara ao parking, ao Parque de Iris, nunha zona cunha topografía e con unha conectividade moito mellores, con posibilidades de espaciosidade e incluso de futuro crecemento. Pero, sobre todo, non afectaría innecesariamente a dúcias de familias que levan habitando esos terreos toda unha vida, co arraigo que todas sabemos que isto supón e coas costosas repercusións que isto vai a supoñer para o propio proxecto. Imos repetir o drama social do parque ofimático nunha xestión que foi basicamente socialista, onde os habitantes orixinais sentíronse enganados sistematicamente, sufrindo unha ruptura dramática que se remonta ata o día de hoxe, 25 anos despois. É chamativo, e non podemos deixar de sinalalo, a viraxe na postura do goberno local, que cuestionaba, non hai tanto, os 22 millóns de contribución municipal que exixía a Xunta, cifra que fixo declarar fai uns meses ao propio concelleiro de Facenda que non lle cuadraban as contas e que desde o goberno de María Pita se considerou excesiva. E, sin embargo, o convenio que agora vaise a asinar, que se intenta ahora pechar, aumenta significativamente ese montante. Chegados a este punto, dende Podemos Coruña, queremos deixar claro, moi claro, que non estamos a falar hoxe e aquí da conveniencia que ninguén discute da dotación dun novo hospital. Non é iso que está enriba da mesa. A necesidade e a virtude da dotación dunha infraestructura hospitalaria na nosa cidade non é a que está encima do tapete. Esa necesidade é indiscutible. Cando hoxe votemos non, estamos votando non á premura, non á urxencia atropelada, non sin a veciñanza, non sin escoitar tamén o persoal do hospital a través da súa xunta de persoal que, por certo, xa amosou o seu apoio ao posicionamento que defende a plataforma creada polas afectadas. Estamos votando non porque existen alternativas máis favorables que contarían con o noso apoio. Muchas gracias, señora Faraldo, por el Bloque Nacionalista Galego. Señora Beira. Sí. Moi bo día, compañeiras e compañeiros da corporación, persoal municipal que nos acompaña, xornalistas que dan conta da sesión plenaria, cidadás e cidadáns da Coruña que nos seguen polo directo. Perdón. Hoxe traese a pleno unha proposta de convenio de colaboración coa Xunta de Galiza para a construción do novo CHOAC. En primeiro lugar, gustaríame determe, aínda que sexa pouco tempo, na maneira en que este asunto se trae a pleno. Vía urxencia, con poucas máis de 12 horas entre o envío da documentación e a convocatoria da Comisión de Voceiros que tiña que ditaminar. Das 8:00 da noite ás 11 da mañá. Ese é o tempo que houbo entre o envío da documentación e o momento de ditaminar o asunto para que viñese a pleno. Unha noite, como a quen di, moi saudável todo, por certo. Sei que na Comisión de Voceiros se explicou a maneira de convocar este pleno, pediuse desculpas porque a alcaldesa anunciase prematuramente a convocatoria do pleno durante unha entrevista sen ser consciente de que non se avisara os grupos. Pero non se rectificou. O pleno prodúcese igual, tráese coa máxima celeridade e o mínimo tempo de estudo un asunto tan importante para a nosa cidade como é o convenio coa Xunta de Galiza para establecer as bases de execución da obra do novo CHOAC.
Conste, pois, o noso desacordo con esta convocatoria extraordinaria, sobre todo tendo en conta que a semana que ven temos un pleno ordinario en cuxa orde do día podería recollerse perfectamente a aprobación deste convenio. En segundo lugar, queremos analizar o periplo deste convenio e as incongruencias que o Goberno local veu tendo desde maio do ano pasado, momento en que se filtra o borrador do convenio. Para comezar, desde o anuncio da Xunta de Galiza do seu desexo de que o novo hospital se situase o carón do actual, o Goberno municipal indicou que, desde logo, esa non era a súa proposta e que pularían porque o choac medrase cara á zona do aparcamento e do parque e que tivese a menor afectación sobre as vivendas preexistentes no barrio de Irís. Así o dixo o Goberno local e sostivo ata hai ben pouco. Pero o certo é que o convenio, que previsiblemente hoxe sairá adiante, fala de que se ampliará cara á zona suroeste, ou sexa, xusto onde se sitúan as vivendas. O convenio tamén fala de que a súa finalidade é dar unha mellor resposta aos problemas de saúde da colectividade mediante unha máis rápida atención asistencial ao cidadán. Entendemos que tamén ás cidadás. E que para iso faise necesario un novo hospital no Complexo Hospitalario Universitario da Coruña. Non estamos en contra do novo CHUAC. Dicímolo alto e claro, pero tamén dicimos alto e claro que a sanidade pública non precisa investimento en ladrillo. Non é prioritario un envoltorio novo, senón dotala dun investimento en persoal, en medios humanos, en melloras asistenciais e en ampliación do catálogo de servizos. Que non pode ser que haxa moitas noites ao ano, como acontece, en que no Hospital de Oza haxa un só celador. Que non pode ser que non haxa servizos de tarde nos centros de saúde, que teñas que acabar en urxencias por un problema de saúde que probablemente se podería solucionar se os centros de atención primaria ou os puntos de atención continuada estivesen ben dotados. Que non pode ser que haxa profesionais de atención primaria co cupo hiperdimensionado. Que non pode ser que non se substitúa as pediatras e os pediatras nos centros de atención primaria durante as vacacións. E que unha, e digo por experiencia, teña que andar dando voltas cun neno con 40 de febre pola cidade. Ou que se prometa que se vai traer unha matroa ao único barrio da cidade que medra en poboación como é Novo Mesoiro, unha mágoa que non estea Bea Mato hoxe aquí, e que non se cumpra o prometido. Que se contrate un pediatra, pero que non se cubran as súas vacacións ou as súas baixas. Que non pode ser que na Coruña haxa só un centro de orientación familiar que é o de Beiramar, que permaneza pechado o do Ventorrillo, que se xubilase un profesional de xinecoloxía no de Beiramar e que a Xunta de Galiza mire para outro lado. Que haxa derivacións continuas á privada. Non pode ser que non haxa prácticamente servizos para a saúde mental, para a saúde dental, oftalmolóxica, nutricionistas, que non se poida falar de ampliar a carteira asistencial porque a básica que xa hai non está garantida. Non pode ser que se fale de ampliar o CHUAC mentres as enfermeiras eventuais seguen amoreando contratos e contratos por días, semanas ou horas. Unha contratación precaria que, ademais, grazas a Ana Miranda, xa se está cuestionando desde a Unión Europea. E esperemos que, grazas a iso, poidamos ir mudando cousas. Hai apenas 2 anos, a Xunta de Galiza tiña as médicas e os médicos de atención primaria en folga, as médicas e médicos dos puntos de atención continuada en folga, o persoal do 061 en folga. A xestión sanitaria do Partido Popular da Xunta de Galiza e de Alberto Núñez Feijóo, o desenmascarado, non é como para branqueala. E temos, sinceramente, a sensación de que con esta actuación o Goberno local está a branqueala. E nós estamos de acordo con que se fale de ampliar o CHUAC, de que haxa máis espazo, por exemplo, para o INIVIC. Sabemos ben, grazas a esta crise, algunhas xa o sabíamos, pero outros están decatándose agora, de que a investigación é prioritaria. Estámoslo vendo moi claramente, pero a investigación tamén precisa de financiamento, de medios, de persoal, de estabilidade na contratación. Estamos de acordo con que haxa un novo CHUAC, pero que vai ter a poboación da Coruña a cambio? Que vai ter a cambio dese investimento de 26,5 millóns de euros? Melloras na atención primaria,
máis carteira asistencial, máis persoal traballando no novo hospital, vai ter máis camas o novo hospital, vai ter as que consideran os servizos do CHUAC que son necesarias ou as que queira a Xunta de Galiza. Vanse penchar esas camas no verán? Digo, porque verán tras verán estamos asistindo ao peche de a razón de 300 camas por verán, porque xa se sabe que un en verán non se pode poñer enfermo. Ou imos ter simplemente máis quilómetros para percorreren as enfermeiras eventuais do CHUAC. Sabemos como se van xestionar os servizos do novo CHUAC. Imos seguir polas vías das privatizacións de todos cantos servizos, haxa si é que queda algún sen privatizar. Sabemos que servizos se van trasladar a este novo CHUAC e que vai ser dos outros edificios do Sergas. Sinceramente, os compromisos do Sergas en materia sanitaria deste convenio son ningún. Bueno, perdón, sí, hai un, que é actualizar o plan director do CHUAC. Só faltaría que se fixese un novo CHUAC e non se actualizase o plan director. E todas estas cuestións para nós son importantes. Claro que o son. Non son secundarias, porque se o Concello da Coruña, que só é unha parte da área sanitaria da Coruña C, vai poñer 26,5 millóns de euros, máis o que vai deixar de ingresar en concepto de IBI polos centros sanitarios, debemos saber que imos ter a cambio. E como van quedar os servizos sanitarios da cidade. Porque nós xa o dixemos, se os concellos van a actuar e van a financiar solidariamente coa Xunta de Galiza para construir os centros sanitarios, porque neste caso só financia solidariamente o Concello da Coruña. Nós estamos de acordo, xa o dixemos, en que financiemos os viarios. Absolutamente lóxico, xa que os van a empregar tamén, ou principalmente as coruñesas e os coruñeses. Niso estamos absolutamente de acordo. E, ademais, está dentro das competencias municipais. Pero financiar a obtención do solo para unha actuación de carácter supramunicipal, non. E, ademais, o montante do financiamento é tal que até o propio interventor di que non hai tanta capacidade económica por parte do Concello da Coruña. Dicíao, cando vostedes pensaban que o convenio rozaba a ilegalidade, e dío agora. Por certo, daquela, insisto, cando o Goberno local solicitou os informes á asesoría xurídica, a intervención á Secretaría Xeral, insistían que había un problema de competencias, en que o convenio rozaba a ilegalidade, etcétera, etcétera. Vela aquí a outra das incongruencias do Goberno local. Sabemos que é o que mudou? Non sabemos. A natureza do convenio segue a ser a mesma. O Concello segue sen ter competencias en materia sanitaria. O novo CHUAC segue a ser unha actuación supramunicipal e a xestión da Xunta en materia sanitaria segue a ser a mesma. E sí que pediríalles ao conxunto dos compañeiros da corporación, aínda que creo que vai ser en balde, que non se diga, que non se insulte a intelixencia de ninguén, que este hospital ten algo que ver coa pandemia, porque non ten nada que ver coa COVID-19. A Xunta de Galiza xa falaba en 2018 do novo hospital, xa falaba en 2019 do novo hospital, que, por certo, quería situar onde vai a cidade das TIC, na fábrica de armas, e, de feito, opoñía unha cuestión á outra. Non insulten a intelixencia de ninguén dicindo que o novo hospital vai servir para a loita contra a pandemia, porque non estamos en China e o hospital non vai estar feito nunha semana. En todo caso, malia as nosas reticencias polo modo en que isto se trae a pleno, polo que se lle exixe ao Concello da Coruña, porque non estamos de acordo en que estean afectadas as vivendas do barrio de Eirís e porque non temos claro que un novo hospital vai a supor necesariamente a mellora asistencial do Sergas da nosa cidade, pero tamén porque a renovación das infraestructuras sanitarias tamén é unha necesidade, ímonos abster na votación do convenio. Pero no voto particular da Marea Atlántica imos votar a favor, aínda que non sabemos se formalmente se poden introducir estas melloras que se propoñen, pero eu creo que ao traelo a pleno este convenio tamén se nos está pedindo que validemos unha serie de compromisos e, polo tanto, temos que ter tamén a oportunidade de modificar eses compromisos e de poñer condicións máis favorables ao Concello da Coruña no articulado. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Turno para a Marea Atlántica, señora García. Sí, moitas gracias.
Quero, antes de nada, saudar a todos os compañeros e compañeras de corporación e as persoas que van seguindo este pleno, ben porque están traballando ou ben porque o siguen dende as súas casas. E quero saudar tamén de maneira moi especial a veciñanza de Irís, afectada pola ampliación do CHOAC, que eu creo que máis dende a dor que dende o cabreo, ou posiblemente dende unha mestura de ambos, está pedindo que o goberno local saia fora e dé explicacións de por qué promete unha cousa e aos poucos días fai exactamente a seguinte. Eu creo que non entenden nada e non é nada sorprendente, porque aquí ninguén entende nada, diría eu. Hoxe o Goberno de Inés Rei trae a pleno efectivamente un asunto de extrema relevancia, o novo hospital para a área sanitaria da Coruña, despois de anos de deterioro implacable da sanidade pública. Anos de peche de plantas, anos de precariedade nos contratos, anos de falta de pediatras, anos de falta de matronas, anos de deterioro da atención primaria, anos de falta de efectivos e de xente morrendo nos PAC e nos centros de saúde. E hai que dicilo con todas as letras. Quero evitar tamén a demagoxia, é dicir que a Marea Atlántica, que está sendo moi crítica con este procedimento, non critica a ampliación e a modernización dun novo hospital para toda a área sanitaria, pero sí creemos que é necesario poñer os puntos sobre as is e detectar aqueles factores que nos parecen que son perxudiciais tanto para a veciñanza do barrio como para o Concello da Coruña como para a propia se cadra sanidade pública. É un asunto moi relevante tamén polas implicacións que ten para a cidade, e son implicacións que van en dous sentidos. En primeiro lugar, polos compromisos que asume este Concello, pero tamén como esa ampliación do CHOAC afecta a planificación urbana, afecta ao deseño da mobilidade e afecta a un barrio que vai ter, efectivamente, unhas repercusións moi importantes na ampliación desta gran infraestructura. E é un asunto moi relevante que contrasta co desastre da tramitación, que máis que realmente un proxecto de cidade, un proxecto de interese xeral, un proxecto dun enorme investimento, se tramita como se fora un atraco a un banco. Non é un atraco a un banco, refírome coa nocturnidade, e aparte literalmente a nocturnidade, a presión, a velocidade, a opacidade, a mentira e a falta de transparencia. Nos entendemos que, efectivamente, un proxecto desta relevancia, deste interese, desta importancia, desta necesidade e destas afeccións, me van a disculpar, que tramitalo doutra maneira. É un contrasentido tamén traer este asunto a pleno por entender que é competencia dos concelleiros e concelleiras desta corporación que van tomar decisións importantes e darlle 12 horas de reloj para lerse unha documentación, para chegar aos seus apuntamentos, para contrastala, para tomar decisións ou incluso para facer propostas de mellora, porque todo é mellorable, se cadra esa é a perspectiva necesaria para encaixar todas as pezas, para que encaixen todas as partes e para que realmente se dea unha colaboración frutífera entre administracións, que eu creo que é o que todo o mundo quere aquí. Hai 2 días nos enteramos pola prensa deste pleno extraordinario. A documentación enviouse ben entrada a tarde, case na noite, de 8 a 9 da noite, para ser dictaminada na Xunta de Voceiros 12 horas despois. O informe proposta que se sometía a dictame entrou 20 minutos antes da celebración da Xunta de Voceiros. A Marea Atlántica, como tamén fixo o Bloque Nacionalista Galego, pedimos que o asunto se retrasara unha semana e a oportunidade estaba en riba da mesa. O vindeiro xoves teremos un pleno ordinario no que ben se podía ter introducido este asunto e que nos daría ás persoas, concelleiras, representantes públicos, cargos electos, escollidos nun proceso electoral por milleiros de cidadáns e de cidadás, nos daría a oportunidade de informarnos, de interesarnos, de traballar e de facer propostas de mellora. Pero esa proposta que presentamos de adiar unha semana a aprobación deste convenio foi rexeitada pola señora Rei en base a unha suposta urxencia. Onde está a urxencia? Nos preguntamos. Que urxencia impide que se retrase 7 días a aprobación deste convenio dunhas obras que se van prologar, no mellor dos casos, durante anos? Onde está a urxencia? Unhas obras que seguramente se van planificar a tempo para que o señor Feijóo poda cortar algún lacito antes das eleccións autonómicas
E poder tapar a falta de xestión da sanidade pública e poder tapar a xestión dunha pandemia que está agora mesmo absolutamente desbordada. Dígolles cal é a urxencia. A urxencia para nós e para a cidadanía é agora mesmo deixar de sacarse fotos e poñerse a xestionar unha pandemia que ten colapsado o sistema sanitario. A urxencia é dotar de efectivos o personal sanitario que está agotado e se sinte maltratado. A urxencia é mellorar a atención primaria e recuperar a atención presencial, atención médica presencial, porque aquí hai persoas que están morrendo de outras patoloxías e se lles atende por teléfono. A urxencia é pagar as axudas dos sectores que están asfixiados polos peches que decreta a Xunta, pero que deixa tirados e aquí cada quen que se busque a vida. O novo CHUAC ben pode demorar 7 días para tomar decisións importantes, pero o Concello e a Xunta prefiren urxir unha foto que nos despiste da xestión que está tendo lugar agora mesmo. O caso é que con unha antelación de 12 horas se convoca a Xunta de Voceiros e isto tamén nos sorprende. Por que este asunto non se dictamina na Comisión Informativa de Urbanismo? Onde está o urbanismo? Onde está o señor Villoslada, que hai unha semana en medios de comunicación decía que non sabía como iba a ser a ampliación do CHUAC, que non sabía cales iban ser os compromisos que asumía o Concello, que non sabía canto iban costar. Que temos que pensar? Que o urbanismo e a alcaldía non se comunican entre eles? Que podemos agardar dun goberno onde urbanismo e a alcaldía non se comunican ou ben que o urbanismo e a alcaldía ocultan a información que teñen? Que está pasando aquí? Por que se lle di a veciñanza unha cousa o día 19 e días despois se fai exactamente o contrario? A alternativa consensuada entre o Concello e a veciñanza era ampliar o complexo hospitalario en dirección noroeste, en dirección cara ao aparcadoiro, en dirección cara ao Parque de Iris. No estudo previo da mobilidade, que é a base de planificación da ampliación do CHUAC, se identifican 23 vivendas como afectadas polas expropiacións. Ben, a Asociación de Veciños e a Plataforma de Afectados e Afectadas identifican 43 vivendas afectadas pola ampliación do CHUAC, habendo alternativas que deben someterse a estudio. E se esta parte social é importante e hai que tela en conta e hai que buscar as alternativas de menor impacto, a parte das responsabilidades que está asumindo o Concello, pois tamén é importante. E, efectivamente, se hai unhas semanas, tanto o voceiro do Goberno como os informes xurídicos encargados ad hoc para dicir que a proposta da Xunta prácticamente rozaba a ilegalidade, nos sorprende que agora unha proposta que non diminúe nas súas exixencias, senón que incluso as eleva, pois reciba todos os beneplácitos. Pero hai unha cuestión que nos sorprende aínda moitísimo máis, e é se o Concello da Coruña está facendo ese esforzo realmente en investimento, en expropiacións, en movilización de recursos, en exencións fiscais, en etcétera, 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 como pode ser que quede fora absolutamente das decisións máis importantes. Como pode ser que o Concello da Coruña non vai a estar no gremio, no foro, que vai a escoller a proposta arquitectónica? Como pode ser que o Concello da Coruña non vai a xestionar o expediente de xustipreza? Como pode ser que o Concello da Coruña non defenda nese sentido pois os intereses da cidade, da cidadanía e da súa veciñanza? Será o goberno do diálogo, pero o diálogo co Partido Popular, porque, dende logo, nin coa oposición, nin coa veciñanza se produciu tal diálogo. A Marea Atlántica non cuestiona a necesidade de ampliar e modernizar o novo CHUAC. Queremos deixalo clarísimo, pero sí creemos que é unha proposta susceptible de mellora. E esa vai ser a nosa actitude é propositiva, non nos quedamos na crítica, efectivamente identificamos os factores mellorables, pero facemos unha proposta alternativa e de aí se desprende o noso voto particular. Acelero porque vexo que me vou quedar sen tempo. No voto particular, vou parar aquí a intervención e deixo o voto particular para a segunda quenda. Moitas gracias. Moitas grazas, señora García. Polo Partido Popular, señora Gallego. Sí, muchas gracias. Buenos días a todos los compañeros de corporación, a los funcionarios municipales, a los medios de comunicación y a los que nos siguen por streaming.
Permítame, antes de empezar mi intervención, un recuerdo especial a los héroes del Orzán, que hoy se cumplen 9 años de su trágica muerte en la playa del Orzán, de los policías Javier, Rodrigo y José Antonio intentando salvar la vida de un joven. Permítame este recuerdo. Pero bueno, vamos al tema. Estamos hoy en un pleno extraordinario y urgente, como viene siendo habitual, para aprobar el convenio entre la Xunta de Galicia y el Ayuntamiento para la construcción del nuevo hospital. Sí, nuevo hospital Chuac. Después de 8 meses, por fin. A pesar, estamos aquí y bueno, saldrá adelante. Nosotros hemos anunciado nuestro voto, con lo cual hay mayoría. A pesar de que hay grupos que todavía intentan seguir bloqueando. La Marea, Podemos, ya se ha manifestado en contra, y el BNG en contra claramente de que se construya el nuevo hospital. Aunque no se atreven a votar en contra, se abstienen. Bueno, bien. Estamos ante la mayor obra pública impulsada en el área de Coruña en muchos años, tanto desde el punto de vista de inversión como por su impacto social. Se trata de una actuación más que necesaria, con una inversión de 432 millones por la Xunta de Galicia para disponer del doble de superficie que el actual, de un nuevo edificio de investigación, del doble de urgencias, de un 50% más de consultas, un 30% más de quirófanos, un 15% más de camas. Sí, señora Beira, ¿cómo no va a tener más camas un nuevo hospital? De un 90% más de hospital de día y también mejoras en el Avente y Lago y en Oza. El impulso del nuevo Chuac es una prioridad absoluta para la Xunta de Galicia. El nuevo Chuac es imprescindible para blindar la sanidad pública de A Coruña en las próximas décadas y lo estamos viendo ahora mejor que nunca con la pandemia. Prioridad para la Xunta y creo que debe ser prioridad para esta corporación. La construcción de una infraestructura pública como el nuevo Chuac es mucho más que la construcción de una obra sanitaria. Estamos hablando de la construcción de una gran área de la ciudad de A Coruña, incluyendo las vías de acceso. Por lo tanto, es lógico que el Ayuntamiento participe tanto en las cuestiones urbanísticas como en la puesta a disposición de los terrenos y en la financiación de los accesos. El convenio, además, deja la puerta abierta a la participación económica de otras administraciones y por ello instamos al Gobierno municipal a negociar con la Diputación de A Coruña, dado el carácter supramunicipal del hospital, que atiende a una población de más de medio millón de habitantes. El Ayuntamiento participa, conforme a este modelo, en otros proyectos estratégicos para la ciudad, como es la estación intermodal. Y este mismo modelo está permitiendo actualmente la construcción de 10 centros de salud en Galicia o permitió licitar las obras del nuevo Hospital Público de Pontevedra, señor Jorquera. El convenio establece el marco para la ampliación del Chuac. Se tramitará mediante la figura de proyecto sectorial de incidencia supramunicipal que ofrece mayores garantías y permite agilizar su aprobación. Establece las aportaciones del Ayuntamiento para expropiaciones y los accesos y ofrece facilidades en varias anualidades para aportar dichas cantidades. Tendrá especialmente en cuenta las mínimas afecciones sociales. Se intentará compatibilizar las garantías de eficiencia y funcionalidad del hospital, que obviamente hay que tener en cuenta, con la menor afección a las viviendas, que se delimitarán en la fase de redacción del proyecto, que actualmente está en licitación. Estamos ante un convenio que demuestra el compromiso de Feijóo con la sanidad, tanto en Galicia, donde han mejorado todos los hospitales. En Vigo hizo un hospital nuevo. En Lugo equipó totalmente el Lucus Augusti. Duplicó la superficie del Salnés y de la Mariña e hizo un nuevo edificio en Orense. Está licitada la ampliación en Pontevedra por 130 millones y acordada la ampliación en Ferrol. Y ahora va a invertir en Coruña 432 millones. El presupuesto sanitario creció un 15% en Galicia desde que el Partido Popular gobierna en 2009. En los presupuestos de 2021 el incremento en la Consellería de Sanidad es de 478 millones y alcanza la cifra récord de 4.587 millones, el 40% de todo el presupuesto autonómico. Tenemos 3.547 profesionales más que cuando el Partido Popular llegó a la Xunta, 520 camas más y 1.013 enfermeras más y un 37% más de quirófanos. Compromiso también en Coruña. La Xunta de Feijóo, al que quiero agradecer su compromiso indiscutible con la ciudad, ya ha invertido 100 millones de euros en la segunda fase del plan director. El bipartito de la Xunta, 0 euros. Para multiplicar
Por 5, la superficie de urgencias. Incorporar 15 nuevos quirófanos, construir la nueva central de esterilización, mejorar urgencias pediátricas y ginecológicas, aumentar un 17,8% el número de trasplantes, mejorar un 10% el número de consultas, atender un 10,5% más de urgencias, incrementar un 13,8% el número de cirugías. El CHOAC es ya un referente, uno de los mejores hospitales de España. Ahora serán más de 430 millones para el nuevo hospital que blinde la sanidad pública coruñesa. La Xunta también se mantuvo firme para construir el centro de salud en Santa Lucía, que pretendían bloquear hasta ahora, donde decían los vecinos, y así se va a hacer. Demuestra el compromiso de Feijóo y la Xunta con nuestra ciudad, refrendado, por cierto, por el 46% de los votantes de esta ciudad en plena crisis sanitaria, en plena pandemia, con una mayoría absoluta única en España, por algo será. Es la administración que más invierte en la ciudad, más que el Estado, el Ayuntamiento y la Diputación juntas. Tiene en marcha proyectos u obras como el CHOAC, la Intermodal, Centro Amizar, Residencia de Iris, viviendas sociales en el ofimático o el Centro de Salud de la Falperra. Ha realizado inversiones como mejoras en el CHOAC y en el materno, 3 escuelas infantiles, 2 centros de día, el CEIP de Nuevo Mesoiro, la tercera ronda, la fábrica de tabacos, el túnel del Parrote, la Marina, aparcamiento de Lonza, saneamiento de la Ría, etcétera, etcétera. Más de 200 millones de euros en el presupuesto de la Xunta de 2021, la mayor inversión anual de cualquier administración en la historia de la ciudad. Gracias al impulso y a la decisión de Feijóo, el nuevo CHOAC será realidad en 2017, cuando se termine y esté finalizado totalmente. Serán 432 millones para el nuevo CHOAC, que ocupará el doble de superficie que el actual, tendrá un nuevo edificio de investigación, comenzará este año con el nuevo hospital de día, dispondrá del doble de urgencias, 50% más de consultas, 30% más de quirófanos, 15% de camas, más supondrá también mejoras, como ya he dicho, en el Avente y Lago y en Oza. Se ha adjudicado la fase 0 y firmado el acta de replanteo, 13 millones para las plantas 1, 4, 5 y 6, que servirán para reformar el área de las antiguas urgencias y el bloque quirúrgico. También mejorará los hospitales de día, trasladará el de oncología desde el materno, ampliará el de hematología y creará nuevos de alergias y polivalente. Y se remodelará la sección de esterilización para ampliar el servicio de farmacia, creará una nueva unidad de hospitalización con 29 camas y trasladará y ampliará el área de cuidados intensivos con 30 camas. Se ha licitado la redacción de los estudios y el proyecto por importe de más de 7 millones, la cuenta atrás ya empezó, y se producirá el menor número de afecciones a las viviendas, así se recoge en el convenio expresamente. La superficie escogida para el nuevo hospital fue planteada por los técnicos especialistas en arquitectura hospitalaria, por diferentes razones de peso que tienen un denominador común: garantizar la funcionalidad del nuevo hospital como un auténtico hospital nuevo. Sin duda, la actuación es imprescindible, es una estructura de calidad con la que construimos la sanidad pública del futuro en el área coruñesa. El nuevo CHOAC no es un capricho, es el resultado de un análisis profundo, integral de las diferentes alternativas existentes para acometer una obra sanitaria imprescindible, procurando el triple objetivo: mayor funcionalidad, el menor impacto y la viabilidad de la actuación. El proyecto del nuevo CHOAC permite responder a este triple objetivo con el impulso de una obra imprescindible para brindar la sanidad pública de A Coruña en las próximas fechas. Por tanto, como no puede ser de otra forma, como llevamos pidiendo desde hace 8 meses, es necesario que se firme el convenio. Es urgente para tener ya blindado por fin, el nuevo hospital, y nuestro voto, claro, pues va a ser favorable. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Señor Laje, polo Grupo Socialista pecha esta quenda. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, en primeiro lugar, agradecer todas as aportacións que se teñen feito nesta primeira intervención. E, por outra banda, pois, lamentar
que non todos os grupos políticos se manifesten a favor do novo CHOAC. Creo que hai que diferenciar algúns planos. Señora Beira, entenderá que unha boa parte das reflexións que fixo sobre a mala xestión das competencias sanitarias que ten a Comunidade Autónoma de Galicia o compartimos. A responsabilidade do Partido Popular, quen goberna a Xunta de Galicia. Por certo, decía a señora Gallego, cando el PP llegou a la Xunta, eu o que me pregunto, é que moi poucas veces deixou de estar. Fai aí unhas comparativas. Non sei se aínda queren seguir vivindo de algún tipo de crítica ao goberno de Emilio Pérez Touriño, que creo que foi o mellor goberno da autonomía con bastante diferencia. Entre outras cousas, señora Gallego, que vostedes falen da xestión da sanidade e que podan criticar ese goberno, que foi o primeiro goberno que fixo posible que as mulleres neste país tuveran anestesia epidural para poder parir, porque mentras gobernou o Partido Popular a sanidade en Galicia ata que chegou o goberno de Touriño, non era posible ter anestesia epidural. Claro, a mellor a vostede parecelle un tema menor, pois a mí non me parece. E eu creo, señora Gallego, que boa parte das reflexións que se fixeron aquí en torno aos problemas que hai que ser capaces de compartilo. Eso non quere decir que non se poida discutir sobre algúns aspectos. Señora Beira, as reflexións en torno ás necesidades que hai no terreo sanitario as compartimos. E máis, entendemos ademais que hai un problema en canto ás prazas que hai. Non se está a falar diso, pero hai unha carencia de profesionais. E tampouco se fala das prazas que se autorizan nas facultades, nin do número de MIR que hai. E vamos a toparnos con un problema moi serio e moi grave nos próximos anos, evidentemente. Pero resulta que o debate que temos hoxe aquí non era sobre iso. O que quero dicirlle é que sí que compartimos a necesidade de máis persoal, sen dúbida ninguna. Non para dentro de 10 anos, senón agora. É dicir, as carencias vense agora. E as sufrimos cando nos pasan algunhas das circunstancias que vostede narrou. Creo que é fácil poder poñerse de acordo en algunhas cousas, pero eu lamento que o Bloque Nacionalista Galego pois volva a cometer un erro histórico non poñéndose a favor da construción do complexo hospitalario da Coruña. É certo, vaime permitir o señor Jorquera a brincadeira, que xa non son os do non, porque agora decidiron que era a abstención, que é o mismo que decir que non. Que é o mismo que decir que non. Claro, cando se ten aspiracións de goberno, hai que ser capaces tamén de ter certa coherencia, porque vostedes gobernan o Concello de Pontevedra dende fai bastantes anos e a min non me gustaría ter que recordarlle que é o que firmou o seu goberno. Entre outras cousas, un convenio bastante lesivo para a Facenda Municipal, sí, entre outras cousas, porque só cuantificaron as aportacións do Concello, execución de viarios, dotación de infraestructuras e servicios públicos. Non cuantificaron os investimentos e non hai prazos de execución por parte da Xunta. E máis, a diferencia do que fixemos aquí, que si blindamos que as exencións fiscales só se poden producir se está ligado a que a xestión sexa pública dese centro. Eso non figura no acordo ao que chegaron de Pontevedra. Eu digo dende o máximo respeto, pero deixando claro que é unha oportunidade perdida. É unha oportunidade perdida. O punto ao que chegamos hoxe non foi doado. O convenio marco é un convenio marco e é produto dunha ardua negociación política que tivo os seus momentos onde houve discrepancias, evidentemente, porque entenderse entre posicións diferentes, a señora Gallego defendeu as súas posicións sin que eso impida que se poida chegar a un acordo. Pois o señor Núñez Feijóo
e a señora Rei García chegaron a un acordo liderando o Concello e liderando a Xunta de Galicia, poñendo por riba os intereses de todos e non un interés partidario. A mí non me importa, señora Gallego, citar o señor Núñez Feijóo. O digo porque vostede entendo que lle coste un pouco máis, pero levando no salón de plenos, como leva vostede dende o ano 11, podría recoñecer que se deron as circunstancias para que houvese unha alcaldesa e un presidente da Xunta que foran capaces de desbloquear unha inversión que, como vostede ben dixo, e agora van a invertir en Coruña. É dicir, despois de que xa fixeron inversións en todas as cidades galegas, ou as proxectaron, e agora van a invertir en Coruña. E poden pasar dúas cousas, ou incluso que non sexan contraditorias. Fíxese se yo poño ben. Unha, que agora o goberno, ao que vostede louvou da Xunta de Galicia, decidira que lle tocaba a Coruña, despois de que lle tocara o resto de cidades de Galicia, ou que ao mesmo tempo, un pequeno recoñecemento, señora Gallego, agora haxa alguén coa capacidade, competencia, profesionalidade, as virtudes de liderazgo necesarias para desbloquear un equipamento que estaba bloqueado e chegar a un acordo co presidente da Xunta. E a nosa alcaldesa. Eu creo que recoñecelo tampouco está de máis. Xa ve vostede que eu lle recoñecín ao señor Feijóo que foi capaz de poñerse de acordo ca señora Rei. Cando asistimos a un debate destas características tamén se constatan feitos e é que a Coruña quedou para o final. Polo tanto, creo que temos que ser exixentes dende a firma deste convenio. E temos que ser exixentes para que esos 6 anos nos que se dice que se van a facer as inversións se fagan. E aí temos que ser exixentes todos, os dunha cor política e os de outra. Pero pareceme moi interesante non evitar un dos argumentos que se utilizaron sobre o cambio de posición do Concello. Dixemos, cando chegou ao Concello, que a primeira proposta de convenio dende a Xunta rozaba a ilegalidade, pero non o dixemos así o chou. Dixémolo nin por ocurrencia nin por capricho. Proviña das conclusións ás que se chegaban nos informes da Intervención Xeral, da Secretaría Xeral, da Asesoría Xurídica Municipal. Que, por certo, son os mismos informes que hoxe non dicen o mesmo. Ou acaso non rozaba a ilegalidade que se propuxese un convenio onde se cuantificaban as aportacións só dunha parte, Concello, e nada se cuantificaba con respecto ás aportacións da Xunta? Tampouco rozaba a ilegalidade unha proposta de convenio onde non se establecían os plazos de execución das actuacións previstas nel? Onde non se podían coñecer, por tanto, cal ia ser o esforzo e o ritmo inversor de cada unha das administracións en cada unha das anualidades? Creo que, se repasamos a proposta inicial e vemos a proposta definitiva, na proposta inicial da Xunta non se trasladaba compromiso algún de investimento pola súa parte, nin prazos de execución. Era unha proposta que só establecía obrigas para o Concello. Por iso, o Concello negociou e houve discrepancias, pero, finalmente, a alcaldesa e o presidente da Xunta chegaron a un acordo. A nosa alcaldesa non iba a asinar un convenio onde só comprometera o Concello fondos económicos e a Xunta non dixera como iban a ser esos compromisos e como se iban a executar. Claro, por iso é explicable, señora Beira, é explicable precisamente porque donde antes poñía unha cousa, agora pon outra. E, por certo, temos aínda tarefa por diante. Estamos a falar dun convenio marco e deberán de desenvolverse convenios específicos para poder plasmar todo o que aquí está recollido. Só quero recordar que o novo Hospital de Pontevedra supón unha inversión de 129 millóns. O Hospital de Lugo supoñía un orzamento de 220. A reforma do Hospital Arquitecto Marcide, 49,3.
e a ampliación do Hospital de Ourense 64. O acordo ao que chegou a nosa alcaldesa co presidente da Xunta supón unha inversión superior a destos 4 centros hospitalarios xuntos. É certo que é a última inversión da Xunta e é certo que o Partido Popular dende a Xunta de Galicia non priorizou a cidade da Coruña. Pero tamén é certo que a este goberno municipal e a nosa alcaldesa ninguén lle podrá botar en cara que en ano e medio non puxera por diante as prioridades da cidade. E a ver quen é capaz hoxe de decir que unha prioridade ou a prioridade máxima é a inversión en sanidade. Polo tanto, chegar a acordos co que é diferente, chegar a acordos co adversario, non ten que supoñer ningunha debilidade, senón que ten que supoñer un valor en si mesmo, porque o fin último, o valor superior neste caso, é moito maior que calquera discusión en torno, señora alcaldesa, calquera discusión que se queira establecer, que non digo que non se poida producir, en torno a temas moi puntuales. Polo tanto, señora Gallego, agradecerlle a súa posición favorable e tamén que sea capaz de recoñecer que esta cidade ten unha persoa que ten a capacidade de liderar a cidade e poñer por riba de todos os intereses das coruñesas e dos coruñeses. Nada máis e moitas gracias. Muchas gracias, señor Laje. Última quenda. Señora Faraldo, 5 minutos. Bueno, expostas as razóns do noso voto negativo na miña primeira intervención e tras escoitar as razóns dos diferentes grupos municipales, non só non muda o noso sentido do voto, sino que se confirma. Hai que insistir en que non estamos aquí discutindo, negando ou cuestionando a necesidade dunha inversión que dote a cidade e a comarca dunha infraestructura hospitalaria. Non nos poden levar ese terreno. Ese tema non está en riba da mesa. Aí nos atopamos todas, o pleno, a cidadanía, a veciñanza, a comarca, todas. Claro que é necesario, claro que é prioritaria a dotación dunha infraestructura máis moderna, tecnolóxica e adaptable ás novas necesidades, as necesidades actuais. O que está en cuestión é o corsé que a través do convenio pónselle a este proxecto. O que se está cuestionando é a idoneidade dos terrenos elexidos. Nesta segunda intervención, quero facerme eco, porque a suscribimos totalmente, do comunicado que onte emitiu a Asociación Veciñal de Irís, coñecedoras do pleno extraordinario que hoxe ten lugar. No comunicado, lémbrase a viraxe do Goberno municipal con respecto ao seu primer posicionamento, esgrimido durante 11 meses pola alcaldesa e o concelleiro de Urbanismo, que defenderon o que hoxe moitas estamos tamén sinalando, que o crecemento do hospital cara a Avenida da Lamadosa, cara ao norte, facilitaría a convivencia do barrio, humanizaría o proxecto, que tería, ademais, insisto, posibilidades máis ventaxosas de luminosidade, de ventilación, vistas despexadas, fronte a un proxecto búnker co 75% das ventanas enfrontadas entre sí e con vistas aos calexones que resultarán do proxecto. Insisten tamén as veciñas e veciños en repercusións posteriores como as dos accesos, mellores, máis amplios e con máis posibilidades de conectividade, plantexando o crecemento hacia o norte. E temos claros exemplos da mala xestión nese sentido no propio UAC, onde finalizada a primeira fase houbo que facer remodelacións non previstas e readaptacións, pois, por exemplo, non cabía o camión dos bombeiros, ou, por exemplo, quedaron atascados autobuses, e onde sigue sendo a día de hoxe un embudo de entrada de transporte público. A topografía da zona é outra cuestión preocupante, pois se elixe unha zona de roca máis accidentada, con maiores desniveles frente a terreos en zonas planas. Pero non podemos deixar de insistir, ademais, que todas estas cuestións a ter en conta, ademais de todas elas, o crecemento do hospital cara ao norte salva o derrube das vivendas de 27 familias que agora, con este cambio, podense ver incrementadas ata 43. No documento do convenio, di nun momento dado, no punto 2, minimizando a afectación das vivendas. Minimizando a afectación das vivendas. Pregúntanse os veciñas e os veciños como. No documento de estimación económica, fálase de que a adquisición dos terreos terá un investimento estimado de 12 millóns.
Ahora, a que non lle cadran as contas non é o concelleiro de Facenda, é a propia veciñanza. A parcela, ademais, que ocupa o parking privado fronte ao hospital é moito maior, non só que os terrenos que ocupan todas as vivendas afectadas, sino maior que o propio hospital agora existente. É dicir, se duplicaría a ampliación nesa parcela máis do doble do hospital que temos agora. Por que non se plantexa a expropiación de parking e si o das propiedades dos veciños? Pois é un misterio a descubrir. Frente á humanización da zona, entendemos que se aposta pola súa bunkerización. Por iso, insistimos no noso voto negativo. Por iso, imos votar non a este convenio. Moitas grazas, señora Faraldo. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Sí, señor Laje, se estivésemos en contra de que houvese un novo choac, votaríamos en contra. Absterse non é o mesmo que votar en contra. Non o é. Cando unha organización política se encontra nunha disxuntiva entre cuestións que ten a favor dunha cousa e cuestións que ten en contra, opta pola abstención. Simplemente. Señora Gallego, está vostede realmente ben informada. Dá gusto escoitala. Dá gusto escoitala, porque ningún deses compromisos que vostede acaba de verbalizar neste salón de plenos está recollido nese convenio. Debe de ter vostede información privilexiada. Debe de tela vostede, sí. Porque ningún deses compromisos para a suposta mellora da sanidade na nosa cidade está recollido neste convenio. Ninguna delas. Nin sequera moitas se fixeron públicas. E sí que estamos a favor de que haxa un novo choac, señora Gallego. Sí, pero non así, non é tan difícil de entendelo. Non é tan difícil de entendelo. Se cadra, vostede non quere entender que nós estamos a favor dun novo choac e pretende utilizar este investimento como arma arroxadiza. Pode ser que sexa iso. En todo caso, en canto ás camas, eu non dixen que non fose haber máis camas. Vai haber as camas que solicitaron os servizos do choac? Non as vai haber. Porque, en principio, había unha planificación técnica que indicaba que iba a haber 1.400 camas. Resulta que os servizos solicitan 1.580 camas. E cantas camas vai haber segundo o que está en licitación? 1.456. 124 camas menos que as que se solicitaban inicialmente polos servizos do choac. Polo tanto, xa nace coxo este proxecto. En todo caso, os informes, señor Laje, tamén falaban das competencias e as competencias que eu saiba nestes momentos non mudaron. Tamén falaba diso, non só falaba das cuestións que sinalou vostede. Se falamos de Pontevedra, non teño ningún problema en falar de Pontevedra. O convenio de Pontevedra é manifestamente mellorable. Non sei se lle serve. O convenio de Pontevedra asinouse en 2016, estamos en 2021 e non se puxo a primeira pedra. De feito, en 2020 saiu a licitación e quedou deserto esa licitación. Polo tanto, moi mellorable. Non temos ningún problema en dicilo. Procuramos ser, ademais, coherentes, así como método e maneira de vida. Seguimos insistindo en que o ladrillo non é a mellora asistencial. Non son sinónimos. Precísanse medios humanos. E nós o que dixemos na primeira intervención e seguimos sostendo é que o Concello da Coruña tiña que ter sido moito máis exixente nos compromisos sanitarios que adquire a Xunta de Galiza con este convenio. Porque non o foi. Porque o único ao que se compromete a Xunta de Galiza e os Sergas en materia de asistencia sanitaria é a renovar o plan director. A nada máis. No convenio, señora Gallego, non sei na información privilexiada que lle consta a vostede. E, por certo, señor Laje, vostede non explicou o cambio de criterio a respecto da situación xeográfica da ampliación do choac ou do novo choac ou como lle queiran vostedes chamar. Ese cambio de criterio que até hai uns días era que o hospital debería de medrar cara ao noroeste, agora no convenio recóllese que é cara ao suroeste, afectando as vivendas. E aínda vostedes non lles deron ninguna soa explicación ás veciñas e os veciños de Irís, e creo que, como mínimo, merecen iso despois de que vostedes á cara lles dixesen que sí, que ían procurar que o hospital medrase evitando as súas casas. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira.
Pola Marea Atlántica, señora García. Sí, gracias. Segundo os informes xurídicos e a propia resposta do señor secretario, este convenio ven a pleno porque afecta a decisións importantes que posteriormente haberá que tomar nun pleno, que son a modificación das ordenanzas fiscais, que ten que ver tamén coa disposición dos recursos orzamentarios pertinentes e ten que ver tamén coas modificacións urbanísticas que conleva pois, este proxecto de interese autonómico. En malia que aquí todos os concelleiros e concelleiras van ter que levantar a man e votar e posicionarse e debater e trasladar a ciudadanía e recoller da ciudadanía e, en definitiva, exercer ese traballo para o que fomos escollidos nunhas eleccións municipais, o ninguneo do goberno de Inés Rei pois é palmario, non? Un exemplo grande pois é a tramitación deste convenio. Nós non viñemos aquí a facer de palmeiros de ninguén. Nin creo que sexa discutible que se goberna aquí como un goberno en minoría absolutista, pero nós, seguimos traballando. Por ese motivo, preparamos un voto particular en tempo récord, no tempo do que dispuxemos, no que facemos unha serie de propostas que cremos que mellorarían ese convenio que hoxe se somete á aprobación e o mellorarían dende diferentes perspectivas. En primeiro lugar, facilitando a integración no barrio do novo hospital e, concretamente, minimizando a afección a vivendas tal e como se lle prometeu a veciñanza. Por outro lado, mellorando a capacidade de actuación e de decisión do Concello da Coruña nun proxecto efectivamente de elevadísimo interese, pero que tamén ten unhas elevadas afeccións á cidade. E, en terceiro lugar, pois, axustando o que son os seus compromisos orzamentarios. Pido permiso para desgranar de maneira máis detallada en que consiste este voto particular. En primeiro lugar, propoñemos incluir un anexo gráfico que recolla a área prioritaria de movimento da edificación aos efectos de garantir unha menor afectación expropiatoria de vivendas tal e como se pactou coa veciñanza. En segundo lugar, adoptar como opción preferente a ampliación do complexo en dirección noroeste cara ao aparcadoiro existente, tal e como se acordou coa Asociación de Veciños e a Plataforma de Afectados e Afectadas. Incorporar ao convenio o plano dos futuros accesos segundo esta alternativa preferente mencionada e o criterio xeral da menor afectación ás vivendas. Garantir no clausulado do convenio a participación do Concello da Coruña naqueles aspectos de maior relevancia e concretamente na escolla das propostas de proxecto arquitectónico xa na súa fase de avaliación, así como o compromiso do Goberno local de trasladar estes acordos á Xunta de Voceiros e de Voceiras e a participación do Concello no expediente de xustiprezo. Modificar a redacción da cláusula cuarta sobre a adquisición dos terreos e engadir o seguinte dispositivo, co límite máximo por todos os conceptos de 9 millóns de euros. Nos creemos que se diminúe a afección expropiatoria a vivendas, debería diminuir igualmente o importe destinado a este obxectivo. Establece pois, tamén este punto o xeito de efectuar os pagos deses 9 millóns de euros máximo que debería partir deste Concello, aportar o Concello. Punto sexto, completar o expediente do convenio marco cun informe económico-financeiro da intervención e da tesourería que xustifique a suficiencia de recursos municipais para atender a previsión das obrigas que se asumen para as diferentes anualidades e dar traslado aos Sergas destas modificacións para que as poda incorporar no expediente de licitación que agora mesmo está no perfil do contratante. Ben, eu creo que son propostas que deixan de manifesto que non hai unha oposición a unha ampliación, a modernización dunha infraestructura sanitaria básica, pero que sí, efectivamente, creemos que o Concello podería gañar moito en xustiza e en relación entre as administracións e en xustiza tamén coa veciñanza afectada dun lugar. E se realmente, pois, nos quere facer convencer do liderado da señora Rei para traer este tipo de investimentos á cidade, animamos a que continúe, fale co Goberno central do seu propio partido, ese teléfono vermello prometido, e nos informe de se a DIF xa asinou o convenio da intermodal, se vai haber algún tipo de solución da débeda para os terreos dos peiraos interiores ou se imos poder contar co tren a Langosteira, pois dado que son proxectos tamén de interese xeral e de moitísima importancia para a cidade. Na Marea Atlántica somos moi críticos
co xeito no que se está levando a cabo este convenio e creemos que hai posibilidade de melloralo. Aquí vai unha proposta. Apelamos ao voto afirmativo dos partidos políticos de cara a este voto particular. Agradecemos xa o anunciado polo BNG e emplazamos a continuar mellorando este proxecto que é clave para a cidade. Moitas gracias. Moitas grazas, señora García. Polo Partido Popular, señora Gallego. Sí, bueno, está claro que es un error que el BNG no vote a favor, porque lo que es extraño es que un asunto tan importante no hable el portavoz, el señor Jorquera. La disyuntiva que tiene el BNG es la pelea por el voto, no hay otra disyuntiva. O sea, criticar la sanidad, así en general, pero no hay así más argumento. Al BNG no le vale para Coruña lo que le vale para Pontevedra. Lo ha dicho más tímidamente la señora Beira. La Xunta ha licitado el Hospital de Pontevedra, la ampliación, por 110 millones de euros. Para esto, hace ya unos años se firmó el convenio con el Ayuntamiento pontevedrés, con el mismo alcalde que hay ahora, del BNG. El mismo Lores calculó que el concello aportará entre 15 y 20 millones de euros, entre inversión directa, 4 para expropiaciones y urbanización interior, y el dinero que dejará de ingresar por exenciones fiscales, 5 millones, por el pago de licencia y 500.000 por no cobrar el IBI. Les pareció bien en Pontevedra y aquí les parece mal. O sea, en Pontevedra les parece bien que se paguen 15 o 20 millones, un tercio de la población de Coruña, para una inversión de 110 millones. Y aquí les parece mal que el Ayuntamiento pague 22 millones en varios años, que además se permite que participen otras administraciones, que es lo que habrá que conseguir. Bueno, las incoherencias. El BNG decía que el anuncio del nuevo hospital era humo, que lo que la Xunta anuncia, la Xunta lo ejecuta. En Vigo, en Lugo, en el Salnés, en La Mariña y en Ourense ya están. Se acaba de licitar la ampliación de Pontevedra y acordado la ampliación en Ferrol. Por tanto, la realidad les deja en evidencia. Invertiremos por parte de la Xunta de Galicia 400 millones, digo invertiremos porque es la Xunta del Partido Popular, porque sí, señor Laje, el Partido Popular gobierna desde hace muchos años, solamente hubo ahí 4 años que no gobernó, pero porque lo eligen los gallegos, por algo será, y yo creo que la sanidad pública gallega tiene bastante que ver. Humo es la negociación del BNG sobre la AP9, no baja los peajes, los suben y la titularidad sigue siendo del Estado. Humo es la negociación del BNG sobre las eléctricas. El estatuto aprobado no soluciona los problemas de las tarifas para las electrointensivas gallegas. Humo es la propuesta del BNG de construir el nuevo CHAC en San Diego. Eso sí, es vender humo, porque ese hospital no lo verían probablemente ni nuestros nietos. Lo que le molesta al BNG es que la Xunta sea la administración que más invierte en la ciudad. Y el caso es criticar a la Xunta de Galicia, porque de temas locales poco, todo es contra la Xunta. Señora García, si fuese por la marea atlántica no habría ni una inversión en la ciudad. Estuvieron 4 años bloqueando las inversiones de la Xunta y del Estado solo porque gobernaba el Partido Popular en ambas. Anularon la obra, de cuanto a las del Estado, Alfonso Molina, etcétera, todas, le cambiaron todos los proyectos. La intermodal, ¿a qué hablar de la intermodal? Pues era la primera, señor Laje. Si es que no es que la Xunta haya dejado a La Coruña para el final, es que aquí estamos volviendo a 2015, porque han pasado 4 años en que la marea bloqueó todo. Entonces volvemos a la normalidad, será la famosa nueva normalidad, volver a negociar y a dialogar y a volver a hacer proyectos en esta ciudad. Anularon el remanso, que ahora dicen que vende el Partido Socialista. Es que anularon la obra que tenía firmado el contrato del Partido Popular para hacer una mucho peor, que lo dicen los vecinos. La de Monte Alto, que las goteras, que la guardería, que lo están diciendo estos días, pues sigue igual. A ver si por fin, después de 2 años casi de gobierno, el Partido Socialista desbloquea el Polideportivo del Castellón. Y ahora, como dije, es volver a 2015. Si fuese por la marea, tampoco habría mejoras en sanidad, porque hasta el centro de salud de la Falperra, que luego se demostró que se podía hacer en el mercado. Bloquear o no apoyar la construcción de un hospital público en plena pandemia, los que se autodenominan la izquierda útil, yo de verdad que no lo entiendo. Es curioso. Los socios del gobierno del Partido Socialista en esta ciudad, ojo,
Señora Rey, debería tenerlo en cuenta a la hora de negociar y esos pactos que hacen 5 minutos antes de unos plenos, que al final Pedro Sánchez iba a tener razón cuando decía que no sería capaz de dormir. De momento duerme, veremos. Aquí, ¿qué pasa? Yo le garantizo que tendrán el apoyo del Partido Popular en todos los asuntos que beneficien a la ciudad y a los coruñeses. Creo que lo hemos demostrado durante este tiempo en las numerosas ocasiones. Dice que han aprobado 80 y no sé cuántos asuntos en este pleno. Este es uno de ellos y con el voto del Partido Popular. Es tiempo de diálogo. Debería ser lo normal siempre, pero ante la mayor crisis sanitaria, social y económica que se recuerda, histórica, ¿por qué no decirlo? Porque es verdad, es vital llegar a acuerdos y deberían ser unánimes. Y desde luego, por nuestra parte, esto va a seguir siendo así como ha sido desde el principio. Yo sí quiero, decirle que llevamos 8 meses de retraso porque el primer borrador no es que fuera ilegal, es que era un borrador y estaba incompleto. Entonces había que completarlo, no es que fuese ilegal. Y desde luego sí decirles que que la Xunta cumple, que ¿dónde está el Estado? ¿Dónde está la condonación de la deuda del puerto exterior? Para Valencia sí, para Coruña no. El tren a Langosteira, para Castellón sí, para Coruña no. Ni Alfonso Molina, ni la intermodal siguen sin firmarla, ni el Vial 18, ni el pasaje, ni la cuarta ronda. Sí, la Ría del Burgo, porque ya estaba en 2018 24 millones de los presupuestos, porque la Xunta puso el dinero que faltaba de fondos europeos. En fin, los coruñeses quieren diálogo, quieren acuerdos, quieren inversiones, quieren mejoras. Esperemos que este convenio sea la primera piedra para acabar con casi 6 años de piedras en el camino y que el Gobierno del Estado se acuerde también de nuestra ciudad. Un llamamiento también a la alcaldesa. Si este Gobierno tiene claras las prioridades políticas, ya que decidió prorrogar los presupuestos de este año unilateralmente, agilicen los convenios y el Presco y ojalá podamos volver a la unanimidad y a llegar a acuerdos entre todos los grupos. No tenemos ni un borrador, ni de convenios, ni del Presco, ni más noticias desde hace más de una semana y también es un tema muy urgente. Nada más y muchas gracias. Muchas gracias, señora Gallego. Señor Laje, para pechar o debate. Gracias, señora alcaldesa. Quero comenzar facendo un recordatorio que estamos a falar hoxe aquí dun convenio marco. Empecé a escoitar a falar do Adif, do tren, do puerto. Por un momento, a verdade, e máis escoitei que si a alcaldesa desbloqueara. A alcaldesa está desbloqueando aquilo que non se deu resolto durante moito tempo. Se o dicen para que o poña en valor, sinceramente, pois eu estou encantado. Porque ás veces non é só facelo, senón tamén explicalo. Un convenio marco que, entendo que non fai falta explicar o que é un convenio marco, pero en calquera caso, quero recordar o que di a cláusula octava do convenio marco. A cláusula octava prevé convenios específicos de desenvolvemento. Por lo tanto, todas as cuestións que se puxeron aquí sobre a mesa que podrían ter encaixe son, desde logo, aportacións que sempre hai que ter en conta e esos convenios específicos, pois habrá que velos. A cláusula octava dice a execución das actuacións previstas neste convenio marco requerirá a suscripción de convenios específicos que se tramitarán segundo a normativa aplicable e, polo tanto, tamén teñen en conta que a exactitude dos custes das actuacións previstas no convenio marco procederase a suscribir o convenio ou convenios correspondentes de acordo coa legislación vixente na materia que comprenderán as obrigas que financieramente deban asumir as respectivas administracións. Por lo tanto, creo que é bo facer este recordatorio. Tampouco quero deixar pasar a ocasión, aparte de destacar, que creo que, creo que non... A verdade é que pinchan en oso, pero poden seguirlo intentando. Que se está a facer un gran traballo dende a área de urbanismo e que en gran parte fixo viable que este convenio do novo CHOAC este sobre a mesa é algo que coñecen todos os concelleiros e concelleiras que estén medianamente informados. Solo aqueles que ou ben teñan problemas de comprensión lectora
ou teñan un descoñecemento do asunto que estamos a falar, poden falar de ausencia de información desde ese ámbito. Todo o contrario, non só ausencia, senón un gran traballo e moi laborioso, por certo, que non sempre se recoñece porque non é visible, como outros moitos, non? Señora Gallego, vostede fixo aquí unha serie de afirmacións, algunhas poden compartirse, pero outras ten que entender que non son nada compartibles. Hai un déficit na sanidade galega, eso nada ten que ver nin con votos, nin con botas. Ten que ver con un problema estrutural derivado da ausencia de recursos humanos, da carencia de recursos económicos, dunha infradotación de infraestructuras e equipamentos que o mellor exemplo é a necesidade deste novo CHUAC. E nesta área, na área sanitaria da Coruña, moito máis. Señora Gallego, cando a Coruña é a cidade que o Partido Popular dentro da Xunta deixou para o final, pois quere decir que non priorizaron esta cidade. Eu pedinlle que tivera a capacidade de recoñecer o papel preponderante e o liderazgo que exerceu a nosa alcaldesa chegando a un acordo co presidente da Xunta. Son cicateros no recoñecemento dun bo traballo e eu creo que eso non está ben. Eu vou a ser xeneroso no recoñecemento da súa posición, da posición dun partido que está na oposición, pero ten responsabilidades de goberno na Xunta de Galicia. Creo que é importante poñerse de acordo, aínda que difiramos en moitas cousas, e ser capaces de facer o que estamos a facer hoxe aquí, que é poñer por riba de todo os intereses da cidadanía, das coruñesas e dos coruñeses. Pero eso non impide que hoxe poñamos o cronómetro en marcha. En Pontevedra firmaron un convenio no ano 16 e hoxe a señora Beira, que eu creo que tamén hai que recoñecerlle que foi capaz, valga a redundancia, de recoñecer que non o fixera ben o Bloque en Pontevedra, que o convenio non é tan bo como o que se está firmando aquí. Bueno, non é tan bo, entre outras cousas, porque o que firmamos hoxe aquí contempla un calendario donde, se a Xunta de Galicia non cumple, pois poderemos decir, oiga, tiñan tal inversión prevista e non o fixeron. E se cumple, teremos o que hai que ter en política, a honestidade de recoñecer que cumple. Pero o que hai son plazos, calendario, inversións previstas, o que non figuraba na proposta que nos remitiron. Por eso dixemos que rozaba a ilegalidade, porque pretendían que o Concello da Coruña puxera unha serie de obrigas e asumira unha serie de obrigas económicas sin que a outra parte asumira obrigas, nin calendario, prazos de execución, nin nada. Non o decía este humilde portavoz, o decían os habilitados nacionales nos seus informes. Nos limitamos a reproducilos porque, bueno, a verdade é que temos bastante en consideración, aínda que non sempre teñamos por que estar en todo de acordo, pero temos moi en consideración as achegas que nos fan. E por eso dixemos, e por eso se discutiu, e por eso se tardou un pouquiño máis. Por certo, en todo este tempo, non vimos que houbera grandes achegas, tampouco de ningunha outra organización. E sí, quero decir hoxe aquí, señora alcaldesa, o diálogo practicouse onde se podía producir o marco de acordo, que era entre dúas administracións. O marco de acordo foi unha negociación o suficientemente relevante como para que durara o tempo que tuvo que durar, chegando a bo porto. E houve diálogo, sí. E o diálogo cal é? O diálogo é o fruto que temos hoxe. Un convenio ao que chegan a un acordo o presidente da Xunta e a alcaldesa da Coruña. A alcaldesa da Coruña e o presidente da Xunta. Eu creo que iso nos ten que parecer ben a todos. Porque cando antes non había esa interlocución, agora haina. Quere decir que teñen que estar de acordo en todo? Non.
Remato. Desde logo, creo que hoxe damos un paso moi importante. E o paso non é menor, é poñer a inversión sanitaria da cidade da Coruña e da nosa área por riba de todo. 430 millóns de euros que a Xunta de Galicia ten que investir nesta cidade. Ata o momento non o fixo. Fruto do acordo que firma a alcaldesa, terá que facelo. E se non o fai, teremos que ser os primeiros en exixirlle que o faga. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Remata aquí o debate deste punto. Procederemos á votación. En primeiro lugar, se votará o voto particular presentado polo Grupo Municipal da Marea Atlántica. En caso de prosperar nesa votación, quedará así aprobado e modificado o dictame da comisión. No caso de non prosperar este voto particular, se procederá á votación do punto tal e como se presentou ao Pleno. Así que imos co voto particular do Grupo Municipal da Marea Atlántica. Votos a favor. Moitas grazas. Votos en contra. Grazas. Queda rexeitado. Procedemos á votación do asunto número 2, tal e como se presentou o dictame. Votos a favor. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Moitas grazas. Queda, polo tanto, aprobado. Remata aquí este pleno extraordinario. Moi boa tarde e moitas grazas a todos e a todas.